Ano pasado, no primeiro foi memoria, tivemos unha mesa e digamos que o centro foi o centro ou boa parte pero o programa estivo baseado tamén na literatura como un recurso, para tratar a memoria na aula. Déronse varias indicacións, hai propostas desta guía que xa vos comentei antes de Pilar San Pedro que tedes aí, e esta ano pedimoslle a Miguel García que está agora mesmo tamén en Galis, que é historiador e que tamén está na Cátedra de Memoria Histórica da Coruña, que utilizase un pouco a base do material xa feito para ampliar, porque se cadra é a literatura infantil e xuvenil o recanto donde máis fácil vai ser poder tratar a memoria na aula. Entón, bueno, pois el vai facer unha chega tamén, unha panorámica e algunhas indicacións. Entón, bueno, pois moitísimas grazas. Graciñas a ti, Eva. Moi bons días a todas e todos. Bueno, eu vou presentar, como xa o tempo apremia, imos un pouquiño de retraso, vou pasar moi rápido de algún modo, pero gustaríame traer aquí unha serie de reflexións, suxerencias, etc. alrededor deste tema da Lix Galega e a memoria histórica e a importancia que pode ter esta a hora de levala á aula no marco da reivindicación da novela histórica como ferramenta realmente para recuperar o pasado, porque xustamente a deputada facíanos referencia na súa intervención a que, aínda que aquí nos imos centrar en memoria democrática, tamén hai outras memorias, outras realidades históricas que están fora do currículo, e eu reivindico o poder da novela histórica ou sobre todo os textos que recuperan o pasado como ferramentas didácticas e pedagóxicas e ademais interrelacionais dentro das diferentes materias. Non sei se se ve, si a presentación. Bueno, está claro que literatura e historia non son o mesmo, hai importantes diferenzas e estas teñen que existir. Un libro de historia ou un libro académico non ten por que ser o mesmo que un libro tal. Tamén hai discusións alrededor da historia como discurso ou disciplina humanística ou ciencia social. Hai incluso rivalidades e confrontacións entre os historiadores e os propios escritores, porque é verdad que moitas veces ten maior éxito social a propia novela que un texto académico. Eu sempre aquí digo, a veces temos que entonar o mea culpa os historiadores porque nos preocupamos pouco pola divulgación e, polo tanto, isto fai que a novela histórica sexa unha ferramenta moitas veces máis accesible que acceder directamente a eses artigos académicos cheos de notas a rodapé que eu mesmo tamén practico e teño que reconocer ese mea culpa. Iso dará pé á importancia doutra cousa, que aínda que aquí vou falar sobre todo de literatura, tamén quero facer mención a un tipo de libros que agora mesmo en galego xa se detectou a importancia da súa necesidade e que se está intentando realmente cubrir, o libro informativo. Vale, que isto é fundamental. Antes falábamos incluso do audiovisual, pode ser desde o punto de vista do cinema ou tamén do documental. Ese libro informativo tamén ten un peso importante. Eu o que veño a reivindicar aquí é o diálogo posible entre literatura e historia, a hora de aliarse entre lingua, literatura e historia neste tipo de textos. Hai que partir dunha realidade, que un libro de literatura é un libro de literatura, vale? E iso realmente é fundamental. Outra cousa é a importancia que vai ter o traballo de asesoramento, traballo de investigación. Precisamente traían aportado un libro de Eva, ela poderíanos falar dos procesos creativos de como afronta, ou temos tamén aquí o autor de Carlos Labraña, outra das obras de teatro que aborda a memoria histórica. Sería moi interesante, o mellor de cara a próximas xornadas, que eles mesmos nos reflexionen sobre eso, como afrontan literatura ou combinar estas cuestións. É, polo tanto, habitual que haxa unha serie de licencias históricas, e do meu punto de vista é importante percibilas, ser quen de transmitirlas ao alumno para ver como se adaptan as cousas, pero sempre sen deformar. Isto é importante, é dicir, hai certos excesos, e hai veces que se xoga con cuestións como anacronismo. Isto é un pouco parte máis teórica, etc., pero que poden funcionar moi ben na aula para que les detecten de algún modo os extremos. Hai distintas formas de incorporar o pasado nas obras literarias. Non vou entrar nisto, insisto, porque esta primeira parte daríanos para moito, e como vedes aquí non afecta exclusivamente a memoria democrática. O certo é que cando os alumnos chegan á aula, eles posiblemente son conscientes de que a novela histórica en xeral ten moito éxito.
a nivel mediático, a nivel internacional, sabemos, desde o século XIX é un xénero especialmente consolidado. Todos accedemos nas librarías, nos quioscos, a novelas históricas. Coñecemos moitas, hainas de distinta calidade, tamén hai que recoñecer. Galicia como suxeito protagonistas de novelas históricas, tanto en lingua castelá como en lingua galega, temos numerosos exemplos. Aquí poderíamos falar de algúns deles, ou por distintos períodos históricos. Este ano que se cumplen 900 anos do falecemento da Raíña Urraca, por exemplo, temos novelas sobre esta temática ao longo de todo o tempo que poderíamos abordar. E que pasa coa guerra civil, co franquismo, coa transición? Pois que tamén é temática, hoxe xa tanto no conxunto do Estado español como en Galicia, de distintas novelas, de distinta forma. Eu creo que marcaron, sobre todo para unha xeración como a miña, marcou un antes e un despois Soldados de Salamina, hai que recoñecelo, de Javier Cercas, e incluso na actualidade está plenamente candente a cuestión da Península das Casas Vacías, que nos demostra, ademais, como, desde distintas estrategias narrativas, neste caso o realismo máxico, se pode abordar este tema. Pero de fondo está a novela sobre a guerra civil. E precisamente nun dos traballos académicos, porque aquí poño algunhas fotografías, como despois vos queda o PowerPoint, podedes recuperalos, case todos están máis ou menos disponibles a través da rede, pois claro, reflexionábanos algún autor, como Fernando Larraz, volvemos a la imprecación del principio, outra maldita novela sobre la guerra civil, como unha pregunta que se oye con certa frecuencia. Hai xa demasiadas novelas sobre a guerra civil, da que perten outra. É favorable para o ben da literatura abondar no tema, para a saúde democrática, etc. E el conclúe, sí. É dicir, isto non é unha cuestión de que nos canse ou non o tema, é importante estar. Creo que eu mesmo lle escoitei a Eva Mejuto noutro foro falando de xa falan outra vez, outra historia sobre trans ou sobre gays ou LGTBI, e que nunca son suficientes, parece que dúas cansan, entonces sin embargo, hai outras temáticas que as aceptamos permanentemente. Hai esa molestia, hai temas que molestan socialmente que por iso debemos abordar e levar as discusións á aula. Eu moitas veces sempre insisto, o importante é levar á aula a discusión, a confrontar, que dialoguen pasado, presente e a reflexión sobre o futuro. No ámbito galego tamén é un tema que é moi frecuente en moita literatura, sobre todo para adultos. Dolores Vilavedra ten dedicado bastantes páxinas a este tema, ou tamén dedicoulle a súa tese de doutoramento na Universidade da Coruña Diego Rivadulla Costa, que actualmente tamén está reflexionando sobre a presencia xa non tanto na narrativa, senón tamén no teatro, porque aí tamén ten un papel fundamental. Traio aquí algunha das obras de autoras recoñecidas, as alumnas, pensemos, ou Marilar Alexandre tamén ten unha obra basada tamén moito na experiencia familiar, é unha obra recente, ou clásicos como Lápis do Carpinteiro, que se vai reeditar precisamente este ano con esa nova portada, porque hai libros, e isto vou insistir, que están nese catálogo de libros sobre a memoria histórica que hai que reeditar. Porque hai obras que non nos servirá de nada, nisto insistirei, ter unha relación de publicación se despois non se poden conseguir. Entonces, iso é un falso éxito. É dicir, o que non é accesible non existe. Vale, isto hai que facilitalo. Tampouco sirve de nada ter moitas obras sobre a guerra civil, etc., se non as levamos a aula, se non as recomendamos. Que isto é algunha das reflexións que vos traio. No ámbito da literatura infantil e xuvenil pasa un pouco o mesmo. Hai unha abundancia de textos a nivel tanto internacional como a nivel estatal, por exemplo, ou algunhas destas linas durante a miña etapa escolar, por exemplo. Incluso hai autoras especializadas xa en xerar percursos históricos a través destas cuestións. Que pasa no ámbito galego? Tamén o temos. E como falábamos ao principio, a través da literatura, moitas veces o que podemos é non só ter información que imos ter nos propios libros de texto, senón que a posibilidade da novela histórica incorporar a alteridade, os outros discursos, as víctimas, por exemplo, en relación á memoria democrática, pero tamén, por exemplo, as mulleres. Eu sempre digo, eu dedico má investigación sobre todo de historia das mulleres, é verdade que eu son medievalista, non me dedico especificamente á memoria democrática, e gran parte da miña inquedanza, eu son historiador especializado en historia das mulleres, é porque eu lín, si, moita novela histórica protagonizada por mulleres, e cando vou á universidade ou cando miro os libros, de repente non están. Que pasa? É todo ficción. E aí é onde me xorde unha pregunta. E a través da investigación é onde vexo que non. As mulleres están non solamente no discurso histórico, teñen que estar no discurso histórico, porque ademais hai moitas fontes. O que pasa é a mirada, que aquí é o que nos falta. A veces o que temos é que mudar a mirada.
para o tema de historia das mulleres, pero tamén para a cuestión da memoria democrática. Hai moitos por distintos períodos históricos, por exemplo, para a medieval, eu sempre reivindico unha Primavera para Aldara, por exemplo, levanas eses comentos femininos, fálanos incluso de disidencias sexuais, e unha forma moi interesante para que os alumnos se interroguen, é dicir, non é só o dato que queremos transmitir, senón os interrogantes que deben formular. A outra das cousas que xa se dixo nos documentais ou cando se falaba do cinema, traballar cas fontes primarias, que é algo que haberá que integrar. Eu isto reivindico moito. Hoxe é como a través da literatura podemos despertar curiosidades, reflexións. Eu creo que isto é unha arma sumamente poderosa. Deixo-vos aquí varios exemplos para distintos períodos históricos porque, insisto, non solamente, ou creo que é importante, unha reflexión transversal sobre o que é a literatura de corte histórico ou de ambientación histórica e como podemos despois levar a aula. Vale, por exemplo, esta obra, A Raíña Galega, é unha historia da literatura galega ficcionada. Por exemplo, lese como un conto, pero aí os alumnos poderán ver como se construe esa lasaña que se nos falaba naquel momento nas primeiras intervencións da historia da lingua galega. Neste percorrido, por suposto, o que é todo a guerra civil, o que é o franquismo, a transición democrática e incluso o tema da república, que aquí sempre hai un debate de o problema de asociar a república ca guerra civil de forma tan estreita que a veces é como, bueno, estaba todo tan mal que deriva na guerra, entón tamén hai bastante polémica dentro do ámbito pedagóxico de coidado, porque parece unha evolución inevitable, entonces isto a veces hai que marcar república e depois comezar guerra civil e franquismo, pero é un tema que tanto a nivel estatal como despois incluindo o caso galego xa se ten abordado en distintas investigacións académicas. O que pasa é que os académicos a veces parece que descubrimos moitas cousas, pero se non chega a xente, aí temos o gran problema. É aí onde, sobre todo desde as aulas de primaria e especialmente de secundaria, onde é importante esa alianza e os equipos interdisciplinares, porque eu niso é no que quero insistir. Hai nun libriño sobre motivar con novelas históricas xuvenís en secundaria que se fan reflexións importantes e que de algún modo condensan os principios teóricos que poderíamos defender aquí, como que a novela histórica, sexa infantil ou xuvenil, é un importante elemento motivador para as clases de historia. É unha forma, ademais, que eu sempre digo, de humanizar a historia, porque a historia, se sobre todo a sintetizamos en procesos de historia política, que isto é un dos grandes problemas, pois ao final quédanos estas estructuras, queda unha evolución tal, pero olvidámonos de que a historia é a xente, é a sociedade. Eu sempre reivindico máis esa historia social e creo que a novela axuda a reforzar toda esa perspectiva. As consecuencias dunha guerra, non é o mesmo falar de causas e consecuencias na orde terá que causas e consecuencias desde unha novela histórica onde ves como a xente sufre as consecuencias dunha guerra. Por lo tanto, a rehumanización do discurso histórico é algo que compete aos historiadores, pero que a través da novela ou da ficción tamén se pode conseguir. Podes traballar conceptos históricos e fomentar, e isto insistirei agora mesmo aínda máis, os valores personais e cívicos, porque é verdade que a historia, hai esta idea de mestra da vida, a historia sírvenos para reflexionarnos como sociedade, saber como chegamos aquí, pero tamén para construir. En esas etapas é o que necesitan. Eu sempre digo, para ter os coñecementos e para ter os datos, temos enciclopedias, temos manuais, hoxe a xente vai saber unha data concreta. Non é iso o esencial de historia, sino unha historia explicativa e crítica. E non vale só poñelo como mantra, que a veces os de humanidades dicimos sirve para o pensamento crítico e depois reproducimos modelos tradicionais. Iso non sirve para nada. Por iso creo que a novela sirve para revisar e para plantear moitas cousas. Ademais, o bo da novela histórica é que permite rachar as fronteiras entre disciplinas e materias. Claro, non sei cantos de aquí sodes de que disciplina, pero ao final, lingua e literaturas galegas podería ser tamén castelá, dame igual, as alianzas podense establecer, tamén hai literatura en galego producida originariamente en castelán, obras de Juan Farias, etc., que traballou, por exemplo, a memoria histórica, podería ser unha obra para traballar entre todos, que permiten desenvolver as competencias propias da materia, pero despois tamén traer outros aspectos en común, os debates. Falo de aulas de lingua e literatura, falo das aulas de historia, e falo tamén desas aulas de educación, sexa para a cidadanía, dereitos cívicos, etc. O bo da temática da memoria histórica é que nos sirve para reflexionar en común todo este tipo de materias. De aí as alianzas entre os colegas.
Vale? Eu sempre reivindico, eu sí que se falaba antes moito do colectivo e creo que aí está parte da chave dos equipos dentro da escola. E a propia biblioteca escolar, que cada vez insiste máis na súa importancia, ademais como refuxo, como espacio de socialización, non solamente como mellor era na miña época, ademais, los raritos, quizá imos para alá, senón que hoxe son espacios vivos, de formación, de lecer, etc. E aí creo que se pode facer un gran labor a partir da narrativa, non só narrativa, da ficción histórica. Hoxe por hoxe, os docentes poderedes atopar bastantes traballos fin de grado, traballos fin de mestrado que abordan estudos de caso. Eu sempre digo, sí que se avanzou moito nisto, o que nos falta, isto xa adianta as conclusións, é pararnos, procesar todos os recursos que hai, ver como disponibilizalos, que non estén en páxinas dispersas, que ás veces, porque ao final o profesorado non pode estar atento a todo o que se produce. Polo tanto, hai que buscar mecanismos de transmisión desde a investigación directamente á aula. Pero hoxe xa hai moitos traballos. Estaba lendo un traballo fin de grado que leva por título Narrar o pasado para formar o presente. Esta é unha das chaves importantes e falalo desde a memoria democrática, eu creo que ten moitísimas posibilidades para levar isto. E, sobre todo, despois tamén a literatura infantil ou juvenil para a comprensión histórica. Aquí danos dúas chaves no propio título, de algún modo, da utilidade que teñen este tipo de textos, no seu caso, analizando unhas obras en concretas, como, por exemplo, o Neno do pixama de rayas, que vos dicía, podedelo ter en castelán, pero tamén xa hai traducción ao galego, pódese levar á aula. E claro, insístenos neste traballo que estas historias contadas desde as miradas dos nenos, das nenas e dos mozos facilitan a comprensión de procesos históricos e as súas consecuencias, promovendo desta forma ensinanzas humanistas, emocionais e transversais. E que isto é sumamente efectivo. Se en realidad o que lle poñemos é un libro de texto para subliñar que é o que temos que chapar para o exame, ao final isto non axuda para nada. O único que fai é que a xente odie a materia de historia, hai que recoñecelo. E pois a literatura pode convertirse daquela nunha ponte para a comprensión dos acontecementos históricos. Estas son as cuestións chaves. E a literatura, sobre todo, pode ser a ferramenta para levar o moitísimo que se ten investigado, porque a estas alturas tense investigado moitísimo sobre a guerra civil, o franquismo e a transición desde o ámbito académico. Temos proxectos, ademais, na Galiza, especialmente relevantes. Temos o proxecto de Nomes e Voces desde a Universidade de Santiago de Compostela. Temos a Cátedra de Memoria Histórica a que pertenzo, que tamén se fai un inmenso labor. Temos teses de doutoramento. Recentemente, unha de Carlos Díaz Diéguez, que analizo o asociacionismo, porque isto tamén é outra cuestión. Todos os avances que se teñen feito en memoria histórica desde o asociacionismo son numerosos. De feito, a investigación académica só unha parte, o voluntarismo, as asociacións, fixeron un labor relevante. Como trasladamos todo isto á aula? Esa é a chave e creo que vos sodes os axentes para conseguilo e o que hai que buscar é esas alternativas, posibilidades. O audiovisual, evidentemente, os roteiros, e creo que hai que insistir nesta cuestión da memoria histórica. Sobre todo porque máis alá destes decretos, destas legislacións novas de neutralidade ideolóxica, é unha obriga legal que está recollida. Vexamos as competencias, etc. Hai que facelo. Polo tanto, non hai lugar de discusión. Creo que se hai que aferrar directamente os marcos legais disponibles para levar á aula toda a cuestión da memoria democrática. Vale? Entonces, a pesar de que hai xente tal, a legislación hai que empregala precisamente para isto. Porque senón o que nos está pasando é un pouco todos os balances que de algún modo puden ler. É dicir, nun traballo dicíase que a memoria democrática e a ensinanza na historia nos textos escolares un burato negro na formación da xuventude española. Isto que hai que paliar. Isto hai que dicilo. Eu reivindico, ademais, isto porque me preocupa, ademais, no momento presente. De feito, a gran reflexión, e por se non me dá tempo, que quería lanzar ao final é se hai un movimento regresivo. Eu tive unha formación en memoria histórica, xa non acabo de salir da secundaria. Unha profesora, si tratamos o tema e ademais de forma conveniente, correcta, académica, etc., e o que me pregunto é se estamos dando pasos cara atrás precisamente por ese medo, que é o que se falaba dos convites iniciais a esta sesión. Isto é o que me interesa.
máis que dar contidos, máis que dar tal, que reflexionemos e como podemos facer fronte a isto. O ano pasado presentaba Pilar San Pedro precisamente a súa guía, que tamén está nunha desas mesas, unha guía que fai un percorrido sobre, establece un catálogo de obras galegas sobre memoria histórica que o tratan dunha forma ou doutra. Ás veces é máis colateral, outra é o tema protagonista. Cando revisaba esta obra, por exemplo, unha das cousas que me parece moi importante é que un 20% das obras son de autoría feminina. É dicir, ver como as mulleres aí contribuíron, como se están dando notables avances. É dicir, eu sempre tamén creo que, máis alá dos lamentos, tamén hai que reivindicar o moito feito. E víamos nos documentais, temos hoxe materiais, hoxe xa non é excusa de que non temos posibilidades para levar á aula. Hainos os traballos, Aurora Marco xa fixo, ten documentais, hai o que víamos anteriormente, hai obras de autoras e protagonizadas sobre mulleres na Guerra Civil. Polo tanto, imos tendo os recursos suficientes. Cando analizamos un pouco o tema cronolóxico, que me interesa, porque sempre hai que ser conscientes de cando estes temas están en momento álxido e como non todo avance no tempo é progreso, polo tanto, pode haber regresións, que isto é do que estamos falando no contexto actual. Claro, na literatura galega nos 90 comeza a haber este tipo de produción, ten un momento bastante alto durante os anos 2000, cunha contracción importante nos 2010 tamén motivado pola crise, e actualmente parece que estamos nun bo momento. Que é o que pasará a partir de agora? É dicir, un 20% desta guía, un 28% das obras recollidas nesta guía responden aos 2020 e aínda estamos no 25. Que pasará a partir de aquí? Esta é un pouco a reflexión. Tamén quería reflexionar, que cada un de vos reflexionades sobre que o que lestes vos sobre memoria histórica. Porque, claro, existen desde os 90 a produción, pero, claro, e se non chegan á aula, eu, claro, o que lín, primeiro, por exemplo, dos recollidos na guía de Pilar San Pedro era Memorias dunha vaca, pero eu lino en castelán, tamén o temos en galego, vale? Eu lino en castelán, en lingua castelá. Lín Que me queres amor, pero é pola temática ou en realidad porque Manuel Rivas é un referente. Claro, isto hai que pensar. E pois, na miña casa sí que lín Tristes armas, porque yo recomendaran a miña irmá 2 anos maiores, e este é un libro tamén traducido, que tal. Este é un pouco de algún modo as miñas lecturas que tiven na miña etapa. Importante que reflexionemos sobre elas, que é o que nos vai faltando e que avances hai. Creo que é importante que nestas guías, e tamén vos vou plantear unha serie de problemáticas e reflexión, é que estas guías, o problema que teñen desde o meu punto de vista é que necesitan unha permanente actualización. Neste sentido, os formatos a veces impresos son unha limitación, porque cada día sae unha nova obra. Ademais, tamén o problema das iniciativas individuais é que ás veces non dialogan con outras, e polo tanto volvemos ao mesmo. Non podemos seguir xerando recursos por xerar individualizados sen atopar boas canles de transmisión, porque ao final estamos todos traballando sobre o mesmo, pero non unimos forzas. Isto é unha das miñas grandes preocupacións, porque é como, a ver hai, pero para qué? É dicir, esa importancia de coñecer. E, pois, evidentemente, nestas guías sempre vai haber diversidade a veces de criterios, máis ou menos cronolóxicos, tamén se integramos ou non, por exemplo, a Guerra Civil e o franquismo dentro de movementos ou de situacións bélicas ou o fascismo en global. Isto daríanos, ou si, tamén sirve para traballar a memoria histórica, obra que os tratan tangencialmente. Por exemplo, chamábase Luís nalgúnas guías está, e noutras non é así. Se analizamos un pouco, poder ir por títulos, sí quería reivindicar que como hai autores moi consagrados da literatura galega que apostaron de repente pola memoria histórica, xente moi consolidada do sistema. E despois houve xente nova, e traio aquí, por exemplo, porque nunha das guías non está, pero noutras sí, unha obra de Inma López Silva que nos demostra tamén unha cuestión que me parece importante. Tiña 16 anos cando gañou un premio con Neve en abril, unha obra que se publicou, ademais, despois, xa máis tarde, no 2005, como libro. Unha rapaza de 16 anos que crea literatura en galego xa tamén sobre este tema. Hai que involucrar os mozos porque é un tema que sí que lles pode espertar interese. Isto tamén non é unha cuestión, este non é un tema de vellos, é un tema que nos afecta a todos como sociedade. Comeza, dicía, nos 2000 a haber unha importante crecemento. Por exemplo, autores consagrados como Xavier Pedocampo teñen obras como A Casa da Luz. Hai pouco celebrábase unha conmemoración
na súa memoria, destacábase e líase esta obra. E que ao final temos moitas posibilidades de leválo á aula, sexan como lecturas recomendadas, sexan cuestión de fragmentos, as antoloxías, que é outro tema que non me vai dar tempo a chegar e que xa vos adianto. A importancia a veces de facer materiais que é como que lles axuden a leválo e integralo na aula, porque a chave non está soamente en facer ese apéndice, ese comentario que pasa moito cas mulleres de na marxe de sabías que. O sabías que é como o falsa tranquilidade de que está presente no libro e, polo tanto, xa se está tratando, pero ao final non nos sirve para nada. É integrar absolutamente todo. Entonces, cando poñemos un texto de referencia, pois o mellor que hai que integrar son estes textos, basicamente. E hai, insisto, moito onde escoller, ademais desde aspectos diferentes. Sobre isto xa falou Pilar Sampedro, tedes o material, entón non vou insistir, pero pódense falar desde as consecuencias, a dureza do que é a guerra, toda a represión, como hai colectivos específicos reprimidos, a importancia dos espazos que nos enlaza cos roteiros, a memoria deses escapados, o exilio ou incluso os procesos de desmemoria que actualmente xa comezan a protagonizar obras como a de Pepe Carballude. Incluso hai unha cuestión que desde o 2010 a veces dícenos é unha literatura secundaria. Non é unha literatura secundaria. A literatura sobre a memoria democrática, sobre a memoria histórica dentro do sistema galego goza. Eu quero ser optimista, sempre digo que en xeral son optimista moderado, pásame coas mulleres, coa historia das mulleres. Entonces, hai obras premiadas no propio sistema que abordan estas cuestións. Aquí temos algúns exemplos e que nos fala de outra cousa, que nos últimos anos incorporáronse novos formatos. É dicir, Nós 6, de Julia Lago, foi premio Castelao de banda deseñada da Deputación da Coruña. É unha obra que nos fala deso. Non só hai que levar narrativa ás aulas, hai que levar a outros formatos que conxenian máis cos autores. A literatura galega tampouco hai que fosilizala. Entón, é unha cuestión importante. Claro, o reto moitas veces tamén é o reto de fronteiras de definición da propia literatura infantil e xuvenil. Trae aquí precisamente un libro que tamén estaba por aí, por exemplo, O Faro, tamén de Carlos Labraña, que ganou un premio na modalidade para adultos, pero é unha obra tremendamente xuvenil e a cuestión é desde cando os nenos se lle empezan a poñer determinadas obras, porque si me preocupa, isto teño que dicilo, a infantilización un pouco do alumnado. Eu creo que esta é unha problemática e incluso vexo non cun caso de memoria histórica, pero cun caso que se centraba no período medieval, como é Camiño Perigoso, gana o Merlín, publicase na colección Merlín, pero agora mesmo a reedición é en Fora de Xogo para xuvenil. É dicir, estamos infantilizando as lecturas? É dicir, esta é unha cuestión que hai que afrontar, porque eu estou vendo que obras que lía en terceiro da ESO, agora mesmo é como, deixámolas porque son moi complicadas. Isto que nos axude, porque ao final temos un proceso. Se non son capaces de ler, se non son capaces de procesar, tamén como van a entender o que é memoria histórica. Non nos sirve tampouco de nada recomendar obras de novela histórica centrada en memoria democrática se non entenden. Vale? Entonces, a veces, os acompañamentos ou os materiais complementarios que tamén hai que insistir. Cando falamos de, polo tanto, de recopilación de obras, de producción de materiais, etc., eu reivindico a importancia dos equipos interdisciplinares. Por eso insisto, este tipo de literatura ten que involucrar os departamentos de galego ou de lingua e literatura, pero tamén os de historia, ten que a todos, de algún modo. A importancia dos soportes institucionais, que xa se falaba antes, porque se non temos soportes institucionais, pasa o gran problema. Estamos falando os xa convencidos, que esta é a miña gran preocupación agora mesmo. Parece que estamos conseguindo, pero se ao final é como eu sei que se vos estades concienciados co tema, ides integrar isto. Por iso é tan importante presionar para que todas estas cuestións se integren no marco estructural, na legislación, porque aí é onde non dependerá do voluntarismo. Podemos lograr moito co voluntarismo, pero non é suficiente. Estamos á altura de xa dar un paso. E pois tamén a importancia de que os recursos sexan interoperables, de acceso aberto, as bases de datos. Isto é fundamental, que pode haber flexibilidade entre eso, que non sexan estancos pechados, porque se temos problemas de accesibilidade aos recursos, por inercia e porque hoxe en día temos un mundo esquizofrénico onde hai 50.000 recursos, non imos chegar a eles. Entón, isto é o que hai que intentar loitar, unir os esforzos para conseguilo. Isto, a importancia de referentes, de cátedras, de institucións que sirvan de amparo, é dicir, non dispersar, vale? Porque hoxe hai moitos recursos en redes. Antes puñásenos as 9 cruces, podedes descargar esta obra, por exemplo, en rede,
Pero claro, o gran problema é se temos falta de repositorios e cada institución xera o seu. Isto sí me preocupa moito, o exceso de información que ao final nos desinforma. Isto é un pouco o que gran temos. Por iso a importancia da mediación e do profesorado como gran mediador por excelencia. Claro, onde integramos toda esta producción de ficción sobre tema de memoria democrática? En plataformas globais ou creamos plataformas específicas? Porque, insisto, se creamos plataformas específicas que nos facilitan se queremos abordar o tema, cal é o problema? Que nos distorsiona, porque se non está integrado no global. Isto é o que sempre pasa cando é necesario romper cun discurso mayoritario. Pois as mulleres, etc. Non podemos os apéndices. Os apéndices son posibles e necesarios desde a investigación, pero o gran logro é refacer todo o libro de texto, por exemplo, o manual, romper o discurso sobre a historia de Galicia, romper todo. Esta é a cuestión, ir integrando e non simplemente xerando cousas específicas. Claro, hai debates que ás veces nos poden resultar incómodos, polémicos ou posicións diferentes. É o tema, por exemplo, do canon literario. É dicir, tamén hai moita desta produción que toda é útil, ou toda vai ser lexible para o alumnado. Que pasa con obras clásicas? Hoxe o noso alumnado vai ler e é incluso positivo ler determinadas obras a certas idades? Os nosos nenos entenden Memorias dun neno labrego? Non o sei, eu son do rural, podo entender, aínda empatizar moito, pero este é un problema. Este é o debate que dá lugar a libros de lectura fácil, a outras versións como os cómics, etc. Este é un debate sobre o que temos que reflexionar. Non vou dicir, cada un podemos ter a nosa opinión. Insisto, hai procesos de infantilización que son perigosos, pero tamén hai unha cuestión de inadecuación xa de textos porque a sociedade e o noso alumnado muda. Sabedelo máis vos ca min, que ao fin e ao cabo veño desde tal. Despois, outra preocupación é, hai parte dos textos recollidos, por exemplo, nestas guías, que non se poden localizar. Foron publicados por determinadas institucións, etc. Xa non están para tal, moitas veces son vítimas dos expurgos nas bibliotecas, entón é como, vale, podemos estar convencidos de que temos tal volume de produción, pero se non se accede, esta é a cuestión. Por iso tamén é importante ver esas novidades e que siga sendo unha temática presente no día de hoxe. E tamén a importancia de exixir ás veces as reedicións, que eu isto tamén o digo, porque ás veces é como parece que non tal, atrás, hai que mirar o de atrás, que hai textos bons, pero hai que ir conformando unha serie de lecturas, porque novidades hainas. Por exemplo, temos aquí nesa colección de pequena memoria do que temos o libro de Eva ou temos o Triángulo Vermello, por exemplo, que son moitas veces Alicia e a Mestra de Oza, por exemplo, son libros que para o alumnado de hoxe resultan moito máis atractivos e posiblemente efectivos que non traer obras o millor máis dos anos 90 que tamén existen. Temos que ir pensando tamén en como ser máis efectivos na selección de produtos. A banda deseñada, que eu creo que é unha das grandes posibilidades que se nos presentan. Sen renunciar, insisto, á importancia de autores referenciais. Claro, que funcionan. Eu creo que Agustín Fernández Paz vai seguir funcionando na aula moito. Foi dos que mellor integrou realmente a cuestión da memoria histórica. Para pechar por aí un fragmento que será o gran para reflexionar outro aspecto. Ou son obras premiadas, pois temos desde o teatro unha obra premiada a nivel estatal escrita en galego, ou, por exemplo, a Alfalla que ten tamén o Premio Lazarillo. É dicir, son obras referenciais. O teatro tamén incorporou, ou, por exemplo, tamén se nos puña o tema esta obra de Xosé Tomás sobre as vítimas do Porriño, tamén dispoñible en liña. Porque ás veces esas bandas deseñadas, moitas delas precisamente están en liña, son fácil de coller. O alumnado pode acceder a elas con facilidade, non hai excusas nalgúns casos. Ou incluso cando abordamos, claro, cuestións figuras como Castelao. Estes grandes autores, moitos que protagonizan as letras galegas, é unha forma de ir integrando, porque moitos sí viviron as consecuencias da Guerra Civil. Neste caso concreto, nesa serie de Castelao, publicada por Demo Editorial, ese especificamente céntrase no período da Guerra Civil e do franquismo. Ou eses fitos, falaba desa colección, que son libros atractivos para un público que necesita outro tipo de formatos, non o mellor obras extensa. Polo tanto, temos ese tipo de recursos e que nos falan desde os espazos como Meirás, por exemplo, o movimento memorialístico, insisto, ou a veces que parece un pequeno detalle, historias que poden parecer moito máis livianas, máis entretidas a aventura, e de repente, Portomarín, que pasou con Portomarín? A cuestión dos encoros, as expropiacións, todo. É dicir, hai moitas formas de levar
a aula todas estas temáticas. E poñer en relación, ademais, Galiza co conxunto europeo, porque isto tamén é unha cuestión de conectar absolutamente todo. Entón, pois, temos aí o tema do wolframio, eu creo que actualmente dos que gozou de máis importancia. Temos a figura de Margot Sponer, que xa se falou antes. Esa é unha banda deseñada que nos fala desta muller represaliada, por exemplo, polos nazis. Ou, por exemplo, como Escorrentar un lobo, que acaba de ser incluída na lista de recomendacións do IBI de Antonio Manuel Fraga, que nos leva directamente a Polonia, esa represión nazi que ten lugar fora das nosas fronteiras. Ou Segredos soterrados tamén nos fala do wolframio, incluso ten unha cuestión informativa. É dicir, hai múltiples posibilidades dentro da literatura infantil e juvenil, ademais para público de moi distintas idades. E pois está a cuestión tamén do libro informativo, é dicir, a veces contarnos historias de outro xeito. Traio aquí varias contribucións de Pepe Carreiro. Eu estou asesorando a historia de Galicia dos Bolechas, pódense ver os capítulos xa disponibles no Xabarín, no audiovisual. É verdad que aínda non chegamos á Guerra Civil, estamos aínda en época moderna, pero vais integrar tamén todo este contido. É importante, máis alá de que nos guste máis, menos, hai recursos e posibilidades. Ya hai que integrar todo isto neso. Ou libros propiamente informativos como de Manuel Veiga de Que sabes da Guerra Civil e o franquismo, eso xa é máis directo, claro, evidentemente. Ou cando tamén asesorei a historia da Galicia pequeniña, pois claro, evidentemente estes temas hai que metelos, que ás veces son unha pequena pincelada, pero que non está integrado, en serio, non existe. Ya que tamén, a veces, ser conscientes diso. E falábase nos documentais dun dos grandes avances que para min tamén é que se está recuperando esta memoria democrática, esta memoria histórica, desde o punto de vista das mulleres. E xa non só como víctimas, senón que no proceso de víctimas, que é o que destacamos, que son axentes, que tiveron un papel fundamental, pois con esas garrillas, esas resistencias, porque o que nos fala de moitas represaliadas é que son mulleres activas, os referentes. Vale? Que temos, por exemplo, aí hai unha tese de doutoramento especificamente a de Marta Neira, por exemplo, pero pois tamén temos esas obras, A muller e o fútbol, que rompe estereotipos, pero que tamén fala de represións de tipo ideolóxica e de incluso identidades, como mesturar todo iso. Pero claro, e unha vez que sabemos que hai todo isto, insisto vos, que é o que facemos? É dicir, podemos facer investigación académica e congratularnos porque avances hai. Hoxe xa non estamos en que non hai donde tirar. Iso é falso, que ás veces tamén é un discurso fácil. Non, hoxe hai. O problema é ese non chega. Ese non chega. Entón, por iso insisto na importancia de alianzas e ver onde disponibilizar. Non sei, plataformas propiamente educativas, supónse que é o amparo. Canto máis se vexa, de algún modo máis terán en conta. Porque, claro, ás veces cada editora nos vai integrando materiais complementarios, que eu tamén ás veces son un pouco escéptico. Quen fai eses materiais complementarios? Porque tamén, insisto, se queremos falar de equipos interdisciplinares, é como o propio autor ou un equipo editorial pode facelo, pero que supervisión e aval tamén ten iso? Aquí si reivindico tamén un pouco o papel dos historiadores para ir revisando. Temos que ser conscientes dos modos e formas. Os pedagogos é importante estes recursos. Algúns non son accesibles, outros sí. Hai distintas formas, pero fáltanos sobre todo ese recurso. E falaba das antoloxías. Hai unha, por exemplo, a Memoria das Guerras, xeral, pero claro, é como fáltanos ao mellor unha específica, porque ás veces é verdade que eu traio aquí moitos exemplos, o profesorado hai que ser realista, que vai ler absolutamente todo para seleccionar. Hai que facilitar. É dicir, hai que ser realistas porque hoxe podemos morrer abrumados. E aquí falamos de memoria histórica, pero hai moitas outras memorias que recuperar en distintas etapas en función de tal. Entón, hai que producir, ese é a gran eiva que actualmente detecto, producir recursos que axuden a mediar da produción literaria ou da produción académica histórica a ese alumnado. É aí onde temos que facer. E falábase iso de utilizar, ademais, estas obras de literatura para os roteiros. Xa non vou insistir. Había ese, por exemplo, neste caso. Entón, os roteiros, evidentemente, son unha boa opción. Levar as aulas, incluso máis creativas, a plástica, etc. Tamén outro libro que se nos puña por aí era este sobre debuxos da guerra. Entre os fondos da Universidade de Yale hai algúns máis. Claro, actualmente non van ser debuxos vividos, pero incluso a través da literatura podes
retrata, escribe, ilustra estas obras. Por eso tamén é importante nas obras de literatura infantil, ademais, o tema da ilustración, que non o tratamos aquí, pero como ilustrar estes conflictos, a crudeza, reflexionar sobre isto, porque ás veces o visual é máis potente para concienciar. Por lo tanto, nesas aulas máis creativas, de plástica, etc., tamén se pode traballar literatura, memoria histórica, etc. E aquí ven a pregunta final, para non alongarme máis, de como en que punto estamos. Temos recursos, pero si hai certa idea de agora hai medo de que nos veñan os pais a dicir está vostede adoutrinando o meu fillo. Non, é que ademais incluso, insisto, por eso é como, hai que insistir a veces na lei. A lei sí recolle estes contidos tamén. É dicir, temos certo amparo. Claro, o problema é que, a interpretación a veces é problemática. Traía aquí este exemplo, porque nun colexio privado, non vou dicir o tal, recomendaban eses libros no 2014. E era como corredores de sombra, traballaban en memoria histórica. Pregúntome se actualmente siguen nese colexio privado, relixioso, recomendando este tipo de obras. É que a miña sensación é que é esa. É dicir, eu incluso cando me formei, sí, podía ler, é verdad que non era o máis abundante, tamén porque tirábamos máis dos clásicos, que eu reivindico o canon, pero reivindico tamén ter en conta as novidades para que se vexa que o sistema galego é vivo, que isto tamén é fundamental, pero claro, hai medo, porque se nos quedan estes libros como nicho, podemos, o sistema editorial galego pode dicir que ben, o tema está integrado, os historiadores dicimos que ben, avanzamos moito, e todos estamos tan contentos. Pero claro, se non se recomenda, se non están presentes, se non hai mecanismo, se ese tipo de obra non nutren despois pois un texto o mellor para a selectividade, non normalizas. E esa é a gran cuestión. É certo que eu creo que non estamos nese punto de corredores de sombra de, a través do colexio, non me chegar a gran cousa, pois en todos os cursos, tanto historia como literatura, o mundo parecía rematar xusto en 1936. Creo que iso non é certo xa a día de hoxe, pero sí, porque todos actualmente está integrado ou é obrigatorio e te de lo que dar, pero hai que reflexionar sobre os límites, os medos que nos están afectando a todo isto. E, polo tanto, xa remato nada, simplemente como para dicir que creo que temos que estar contentos polo que hai múltiples posibilidades, eu estou convencido de que posiblemente os que estades aquí oídes utilizar, pero é importante que os equipos directivos, que o marco legislativo, que todos as institucións contribuamos, ademais desde distintas disciplinas, a facer que sexa posible non só producir literatura infantil e juvenil sobre esta temática, senón, sobre todo, facer que forme parte dun clube de lectura nos espacios sociais, senón tamén nas aulas. Así que, nada máis e moitísimas grazas. Bueno, se queredes facer algunha pregunta, e se non, tamén queda o meu correo no material que podemos sempre conversar a través del. O libro que falabas dos debuxos da Guerra Civil teño aí e vai ser unha exposición que se inaugura a semana que ven en Pontevedra. Os debuxos orixinais das crianzas da Guerra Civil. Pois esa sí que é unha boa noticia, volvemos ao mesmo, iniciativas as que hai que levar aos alumnos, porque moitas veces é iso, facer presente, para que lles quede algo o interrogante, que vexan. Ademais é moi expresivo, porque no debuxo moitas veces sí que ves o horror, que a veces pola escrita, pois, a veces somos un pouco insensibles. Un libro de historia, cos seus datos, moitas veces convírtenos en insensibles, porque vemos procesos, vemos estructuras, unha guerra, que máis dá, pero cando ves imaxes, eso impacta, e retelo na memoria. E imaxes feitas polas crianzas. Efectivamente. Bueno, pois moitísimas grazas.